Thank you.
Sabes que somos religiosos, temos fe, por lo menos pois cando tes unha cousa pois sempre faz unha ofrenda ou algo a un santo ou que sea. Este ano, en este caso, foi a miña muller que ofreceu a Virgen das Cabezas de ter esa ofrenda, había que cumprila. Entonces pois collemos o ramo ano pasado, o tuvemos na casa hasta este día, e agora pois viñamos desde ali hasta aquí para traerlo e cumplir con como ten que ser, cos actos religiosos. Vostede, como alcalde, como ve hoxe a romería aquí en Rachoa? Hai moitísima xente, como a ve vostede? Bueno, sabedes, ou sabemos que é unha romería con de moito arraigo e tradición en toda a comarca, e fora da comarca, porque veñen romeiros de moitos lugares, para eso estamos, para potenciala, para axudar no que se poida. De feito, pues arreglamos esta capilla como outras do ayuntamiento, e algunhas que faltan, pues están xa para arreglarse. Bueno, eu creo que hai que potenciar todas estas festas, todas estas romerías, porque eu creo que é o mellor que temo, non perder a nosa cultura, non perder as nosas tradicións, e sempre estar pois ao lado do que temos de patrimonio e de todo, non? Entón, eu penso que é moi positivo, a xente ten moita fe, está vindo cada día máis. Houve unha época, eu creo, que se foi perdendo, non os actos religiosos, pero sí se foi perdendo isto da confraternidade e de algo, pero agora se recuperou moitísimo estes anos, o cual estou contentísimo de que vaya para adiante, de que vaya a máis todo isto. Pois moitas gracias e que disfrute dese día de festa. Graciñas a vos e moitas gracias. Gracias.